Sabías que o actual sistema de depuración de augas residuais resulta ineficaz, insuficiente e conleva perigos potenciais, sendo un dos puntos críticos do ciclo da auga? Pois hoxe imos falar de algunhas alternativas que consideramos máis favorables. Lagunaxe. Funciona como piscinas naturais na que a auga depositada sofre procesos aerobios e anaerobios que a filtran e purifican axudados por algas, plantas e microorganismos presentes. É a opción máis estendida dentro das tecnoloxías brandas ou de baixo custo. Filtros verdes. Son como xardíns abertos que actúan de filtros naturais. A auga aplícase a solos con plantacións de árbores. Xeralmente recúrrense a variantes de rápido crecemento como os chopos. Nestas zonas é o solo coa vexetación a que fai a función de limpeza e depuración. Leitos de turba. A auga aplícase a unha superficie composta de turba, un produto de orixe vegetal que a purifica. Por último, os biodiscos son como bobinas que limpan e purifican a auga axudándose do movemento. Pese a ter costes moi reducidos, necesitan un matemento dos mecanismos. Estes métodos ofrecen solucións viables para o tratamento de augas residuais, comportan baixos custos e menor impacto no medio, xa que non empregan os sofisticados sistemas que implican o uso de químicos perigosos, complexas estructuras e grandes consumos enerxéticos. Así e todo, a teima co sistema convencional está a xerar sobrecargas que impactan nos nosos ríos, como evidencian as verteduras ao río Tea. Isto, entre outros, é debido á preferencia do actual goberno de Navacastro por modelos que impulsan a especulación e o beneficio económico de grandes empresas frente ao interese común.